Celebramos este debate sobre política xeral de Galicia nun dos peores momentos da historia da nosa autonomía. Estamos vivindo unha situación crítica, presidente. Unha situación que afecta ao conxunto da ciudadanía galega. A angustia polo presente, a desesperanza ante o futuro, son dous sentimentos que están xeralizados neste momento entre as galegas e os galegos. A nosa prioridade nesta Cámara ten que ser a búsqueda de un consenso, a búsqueda de solucións alternativas que permitan paliar esta situación e xerarlle ao noso pobo expectativas, incrementar a confianza da ciudadanía nestas institucións e nos representantes políticos que aquí estamos. Mais que nunca, señorías, se nos exixe un esforzo adicional para acadar o consenso necesario sobre os principales problemas que hoxe Galicia ten enriba da mesa. Eses problemas, presidente, que non escoitei a mañá, se chaman paro, se chama reactivación económica, se chama mantemento dos servicios públicos básicos. Temos a obriga, señorías, de chegar a acordos que contribuyan a resolver os déficits, porque nesta situación extrema, calquer outro posicionamento desta Cámara non nos levaría a ningún sitio máis que o fracaso. É evidente, presidente, que do balance que fixo vostede de legislatura esta mañá, o balance que temos nós, non hai nada que nos una. O que vemos nós en Galicia, presidente, un récord histórico do número de persoas no paro. 274.675 mulleres e homes que están en situación de desemprego. Son casi 68.000 persoas máis no paro dende que vostede é presidente. Vostede vai a pasar a historia como presidente co que se distribuiu máis emprego en Galicia. Falaba vostede de economía e de que estábamos mellor. Temos un menor crecemento da economía galega, xa que no 2011 o noso PIB creceu un 0,5, 2 décimas menos que todo o Estado, mentras que no ano 2008 tiñamos 8 décimas máis co resto do Estado. Vostede non pode vir aquí dicindo que Galicia está mellor que España. Con vostede, Galicia está moito peor que o resto de España. E nos servicios públicos básicos dedicamos a sanidade 2.270 euros por habitante, cando no 2009 eran 2.570 euros. Con vostede en estes 3 anos, cada galego dispuxo de 900 euros menos para a súa sanidade, a súa educación e a súa acción social. Estes son os datos, presidente. Eu lle pregunto, a donde levou vostede este país nestes 3 anos? Cúmprense xa 3 anos da chegada á presidencia da Xunta. O que para vostede pode ser unha conmemoración, para Galicia é unha data triste. Unha data que nos recorda desde cando carecemos de proxecto en este país. Desde cando deixamos de creer na posibilidade dun futuro mellor para este país. Dende cando nos sumerximos nun goberno que nunca, nestes 3 anos, estuvo á altura das circunstancias. Un goberno que, en vez de centrarse na resolución dos problemas e atender as necesidades da ciudadanía, saben que fixo? Dilapidou o tempo e os recursos en facerlle oposición á oposición, en desmontar o que xa estaba feito e en mirar sempre cara atrás. Este debate, señorías, é a oportunidade para cambiar de actitude e comenzar a mirar cara adiante. Antes de oírlo esta mañá, eu esperaba que por primeira vez nesta legislatura se ocupara das prioridades que teñen os galegos, pero vexo e escoitei que non foi así. Os problemas comenzan, presidente, pola desastrosa xestión económica dos últimos anos. Non escondan as súas responsabilidades na crise económica xeral. Recorda cando sempre vostede decía o goberno galego é o responsable? Pois eu lle digo, o goberno galego
e o seu presidente é o responsable. Galicia está sufrindo os embates desta crise ca maior dureza que outros territorios, mesmo naqueles onde a construción era o principal elemento de atracción. Vostede, fai 3 anos, firmou aquel contrato con Galicia. Hoxe, os galegos están en condicións de denuncialo por incumplimento do contrato, presidente. Vostede tuvo unha oportunidade, tiña hoxe unha oportunidade de facer un balance de legislatura, de dicir aquí con sinceridade e explicar os resultados, explicar logros e explicar déficits. Pero a súa intervención foi como sempre, unha fuxida cara adiante, seguir prometendo máis, para ver se así a xente se esquece das anteriores promesas que siguen permanentemente incumplidas. Cal é o balance económico da súa xestión? Non llo vou a dicir eu. Permíteme que tome como referencia alguén tan pouco sospeitoso como o Servicio de Estudos do BBVA. Me chega solo co título. Na súa última análise de economía galega, sabe como o titula? Galicia 2011, de máis a menos. Que rápido e ben se explica. De novo, estamos constatando algo que vostede rexeita. A historia dun fracaso que cada día constatamos máis. En que quedaron os seus compromisos? 3 anos repetindo o mismo en todos os debates de Estado de Autonomía. 3 anos repetindo o mismo nos orzamentos. O discurso de investidura. En que queda todo, presidente? En nada. O seu compromiso coa creación de emprego sáldase con un fracaso estrepitoso que sume as galegas e os galegos na desesperanza. Señor Feijóo, delle as voltas que queira, mire desde onde queira, o paro no 2011 creceu o doble en Galicia que en España. O paro no 2011 crece en Galicia un 14% e crece en España un 7%. Por iso que por moito que vostede retorza as cifras, está claro que o número de parados con vostede aumentou en cerca de 68.000 persoas nestes 3 anos. Pero ten outro récord importante, presidente. Por primeira vez en 9 anos, caeu o número de afiliados á Seguridade Social por baixo do 1.000.000 de afiliados. O máis grave non solamente é que aumenta o paro, o malo é que cara ao futuro, nun análisis polo miúdo de actividades económicas, vemos que está aumentando o paro nos sectores estratégicos para o desenvolvemento da economía galega. Nós, en eses sectores, temos unha perda moito maior co resto do Estado. Este diferencial é o que demostra palmariamente que vostede non ten un proxecto económico para este país. Un repaso sutil, presidente. A industria no 2011 perdeu o 9,2% en Galicia. 13.806 traballadores e traballadoras, moi por riba da media estatal. Outro dato sinxelo, no sector agrícola e gandeiro, Galicia perde 1 de cada 10 empregos, mentras España perde 1 de cada 100. Nun país agrícola como Galicia, multiplicamos por 10 a pérdida de emprego en un país como temos de comparación con España. O naval, señor presidente, cando oín falar a mañá non daba crédito. Debe ser usted o único galego que non sabe que neste momento miles de homes e mulleres do naval de Ferrol veñen camiñando cara a San Caetano. E veñen camiñando para exixirlle a vostede, presidente, que faga o que prometeu co dique flotante e co centro de reparación que sempre prometeu ali. Vostede presidente, non pode ir a un sitio contando unha cousa e vir a outro sitio contando outra. Estou-me imaginando a cara destes traballadores cando se enterasen do que vostede contou aquí esta mañá. Nos sectores públicos, Galicia perdeu 3.500 postos de traballo, máis de 2.100 en sanidade
e 1.150 empregos en educación. Ademais destes problemas no que atinxe a cifra do paro, permítame que yo complemente con algo que non sei por onde vostede obvia permanentemente. A parte de que temos moita xente no paro, en Galicia os salarios son un 12% máis baixo que o resto dos traballadores de España. E as pensións medias de Galicia son o 16% máis baixas que o resto dos pensionistas de España. Ou sea que nesa Galicia na que vostede está tan satisfeito, temos menos traballo, están peor pagados e cando nos retiramos seguimos sendo os peores tratados de toda España. Pero que balance fixo vostede esta mañá, señor presidente? A preocupación súa polo desemprego non deixa de ser pura retórica como ven facendo sempre. A loita contra o paro requiere ideas e recursos. A loita contra o paro requiere que sexamos claros a hora de poñer propostas encima da mesa. Vostede neste tempo reduciu os recursos e non tiña ideas. En este debate, se vimos aquí a falar dos problemas de Galicia, todos sabemos que o principal problema de Galicia se chama desemprego. Vostede dedicoulle esta mañá nin 5 minutos, nin unha sola proposta, nin unha sola esperanza. Hai que propoñer solucións, presidente. E eu propoñolle unha a que vostede en estes 3 anos nunca quixo nin falar dela. Hai que xenerar recursos para dedicarllos ao emprego. Vostede vive obsesionado cunha cousa, con recortar, e renunciou sistemáticamente ao principal motivo de reactivación, que é xenerar recursos. Eu voulle facer unha proposta concreta baseada en 3 eixos de actuación. Primeiro, tomen a decisión e faga unha acción pública para loitar contra o desemprego. Segundo, tome a decisión que lle está pedindo a sociedade. Sexa valiente e adoptemos novas medidas de fiscalidade. E terceiro, destinémoslle esses recursos á creación de emprego. Estes son os eixos da nova economía, presidente, por a que está esperando toda Galicia. Non chega con recortar. O llo dicen en Europa, llo dicen en América, llo dicen xa en España. E vostede ven aquí e non é capaz de plantexar ninguna sola medida. Do que se trata é de xenerar ingresos sen gravar as rendas medias e baixas e sen vulnerar o obxectivo de déficit e destinalo a crear emprego. Esa é a clave, presidente. Por que non falamos deso? Temos que recadar máis. Exixámoslo a quen máis ten. Eu lle propoño medidas concretas de fiscalidade. Propóñolle que sexamos capaces de introducir novos tipos nos tramos autonómicos do IRPF para gravar con máis xusticia as rendas máis altas deste país e que contribuyan á reactivación económica. Propóñolle, presidente, e lle pido especial atención que o debe de facer. Propóñolle a creación de un novo imposto á banca no noso país. Un imposto para gravar os depósitos bancarios según o seu uso e rendabilidade ca prohibición legal de transferir o custo deste imposto aos seus clientes. Fago, presidente, outras comunidades autónomas xo están facendo. Sí, xo están facendo. Outras comunidades autónomas tomaron unha decisión de que se a banca sigue tendo cuantiosos beneficios, se a banca é responsable desta situación e desta crise, que paguen impostos para reactivar a economía do noso país. Propóñolle, presidente, o incremento do imposto de patrimonio, a revisión do imposto de sucesións, que graven máis a quen máis recibe e que colaboren en todo eso. Propóñolle, presidente, para reactivar este país, novas figuras impositivas para gravar os custes medioambientais das grandes áreas comerciales e de venda do noso país. Gravemos a emisión de elementos contaminantes á atmósfera. Gravemos o aproveitamento empresarial das augas, das terras, dos espacios naturales.
Gravemos os que teñen cuantiosos beneficios e aproveitemos estes recursos xunto con a loita real contra o fraude fiscal para xenerar ingresos e poñer en marcha a economía de Galicia. Isto é reactivación, presidente. Isto se chama, en términos literales, 500 millóns de euros que veñen a poñer en marcha unha serie de plans que, se me permite, yo vou a recadar. Primeiro, con estes recursos, adiquemos 150 millóns de euros a unha cousa que fai moita falta. E propóñolle crear, presidente, 250.000 becas contrato de formación para mozos e mozas do noso país. Becas contrato dun ano de duración e cunha cuantía de 500 euros mensuais que se recibirían a cambio de traballo para a comunidade nos sectores e ámbitos de actividades das empresas públicas galegas. Estas becas contrato, presidente, poderían ser, no seu caso, compatibles con calquera outra prestación, contrato ou oportunidade laboral. Propóñolle dedicar destes 500 millóns, 120 millóns de euros a promoción e contratación de 20.000 persoas, en promoción e contrato de xóvenes en paro, en mantemento de emprego en sectores estratégicos e en promoción de emprego en economía social. E propóñolle dedicar o resto destes recursos, presidente, a unha conversión do IGAPE nunha axencia de crédito público, unha axencia que facilite préstamos directos e instantáneos a pymes e emprendedores de ata 50.000 euros a un interés simbólico do 1%. Presidente, si nos queremos, presidente, si nos queremos e somos valientes, con decisións realistas, temos que abordar o fracaso na loita con todo ese emprego que está sufrindo Galicia en este momento. O mesmo fracaso que ten vostede cos sectores produtivos do noso país. Vostedes, cando chegaron, empeñáronse o conselleiro e vostede en enredar o sector eólico. Deixaron escapar un tren, que era o tren do plan eólico, que seguramente non vai volver a parar no noso país. A súa incapacidade de xestión conseguiu que, cando xa tiñamos adxudicada todo o que era a potencia, que as súas decisións conseguiron unha cousa. Non vamos a ter, por desgracia, plan eólico en Galicia. Non vai haber 14.000 empregos. Non vai haber 60.000 millóns, 6.000 millóns de euros de inversión. Vostedes están facendo o que poden, conselleiro, tapando o sol camao. Deixen de enganar a ninguén. Por desgracia, a decisión do Partido Popular asesta un golpe mortal ao modelo de renovables e un modelo de promoción económica en Galicia. Mire, co sector eólico fixo o que fixeron vostedes co sistema financiero galego. Unha nova mostra de que cando vostede, presidente, e o seu goberno se poñen a enredar, consiguen sempre que se dé o peor resultado para o noso país. Xeralmente vostede, presidente, é especialista en poñerse de lado ante os problemas de Galicia, pero casi é peor cando intenta facer algo e arreglalo. Vostede contaba, cando chegou, con 3 entidades financeiras, 3 entidades de tamaño mediano, entidades pegadas ao territorio, entidades vinculadas con familias e con empresas aos modelos máis territorializados do noso país. Tomou vostede cartas no asunto. A súa intervención neste asunto supuxo un acúmulo de despropósitos e vostede directamente conseguiu rematar cas caixas e en un proceso de bancarización que aínda temos que ver como remata. Señor presidente, asuma diante desta Cámara que Galicia é a única comunidade histórica de España que vai a quedar sin entidade financiera propia, que é a única comunidade que quedou xa sin caixas, e que o que temos en realidade é unha entidade con un 7% de participación e que o único que estamos decidindo neste momento é se nos compra un fondo americano londinense ou calquera dos grandes bancos que temos en este país. Presidente, por que vostede non deixa que fagamos a comisión de investigación? Presidente, por que vostede non lle explica a este país
claramente que pasou con aquela auditoría de KPMG, que nos costou a todos 1 millón de euros, e dixo que íbamos a ser a quinta caixa de España, que non facía falta nada. Por que vostede sigue ocultando que o escenario é dramático no sistema financiero galego? Por que vostede sigue sin recibir a eses 100.000 homes e mulleres de Galicia que están presos en ese corralito? Arreglámoslo agora cunha carta a Bruselas. Claro, xa non está Zapatero, senón lle pacábamos a Zapatero, pero ahora mandámoslo a Bruselas para que el veña a arreglar o corralito das caixas galegas. Señor Feijóo, o resultado de 3 anos en Galicia exprésase en 4 conceptos: debilitamento e endevedamento da nosa economía, desmantelamento de servicios públicos, paralización de infraestructuras e perda da nosa identidade, opoñéndose á reforma estatutaria e despreciando sistemáticamente a nosa lingua. Non hai... Señor presidente, como pasaron os tempos? Pasamos de cando empezou vostede na campaña electoral nunha política tributaria na que lle propuxo solemnemente aos ciudadanos deste país que se vostede era presidente iba a facer unha rebaixa do tramo autonómico do IRPF que ia beneficiar a 600.000 familias de galegos con rendas medias e baixas. E pasou de repente a subirlle os impostos a todos os galegos e galegas sin ningún tipo de excepción. Iso comprobaron xa na súa nómina de febreiro. Pero vostede, cando falaba de infraestructuras, pasou en menos de 3 meses de pedir cada fin de semana unha reunión do Pacto do Obradoiro para exixirlle a Madrid o cumplimento, a decir que xa falaremos dentro de 4 meses que non hai presa ninguna. E ser vostede o que lle vai allanando o camiño cambiando o 2015 por o 2018. Como cambia a vida, presidente? Un cambio que, dende que vostedes ganaron en Madrid, toda Galicia está comprobando que vostede non é quen de antepoñer a Galicia os intereses do seu partido. Nas infraestructuras que vostede iba a arranxar e deixar planchada a Galicia, ningunha das infraestructuras previstas se está executando nin por asomo. 3 exemplos. Autovía da Costa da Morte. Despois dun primeiro intento en que lle iban a adxudicar a unha empresa 215 millóns de euros máis cara, tuvo o fiasco de paralizala e levamos perdidos 2 anos. Corredor Sarria-Monforte está adxudicada e en construción, paralizada. Saben por que está paralizada? Porque non lle pagan á constructora e ela tuvo que despedir os traballadores. Vía de alta capacidade do Baixo Miño, igual. Vostedes teñen paralizado e en esta legislatura, presidente, ten outro récord importante. Mire, no 2008 licitouse en obra pública 1.210 millóns de euros. 2008. E aí aquí o noso presidente Touriño oí unas todas. Escasa, mala, lenta. No 2009, 520 millóns de euros. No 2010, 547 millóns de euros. No 2011, 264 millóns de euros. Como cambia a vida? Resulta que invertiuse máis no 2008 que nos 3 anos que é vostede presidente en este goberno. Pero sigue dicindo vostede que eso non é certo. As autovías están paralizadas. As empresas non cobran. A economía galega vai maravillosamente e non hai paro. Vostede pasou toda a legislatura reprochándonos a nós que facíamos oposición destructiva. E pasou toda a legislatura dicindo que iba a contar a verdad. Que verdad? Donde está a súa verdad? Cal é a súa verdad? Hoxe propónnos un consenso en ordenación do territorio. Outro consenso en ordenación do territorio. Levamos 3 consensos que nunca acabaron de despegar. Por qué, presidente? Porque vostede, con unha mão, propón o consenso para ordenar o territorio e que a outra cada ano modifica a lei de ordenación do territorio
para abrir as portas á especulación e destrozar permanentemente este país. Todos os anos, presidente, todos os anos. A última é que suprimimos o impacto ambiental para empresas de 250 millóns e liberalizamos para aqueles que queiran poñer empresas que vostedes queren. Medio ambiente. Vostedes, en este tempo, presidente, levan incumplido absolutamente a normativa europea en depuración de aguas residuales, conselleiro. Leva incumplido e paralizado o plan de saneamento das rías galegas, eso que lle quedaba solo para rematalo. Apostaron claramente, conselleiro, por a incineración de residuos. Menos mal que ellos mandaron parar os do seu partido de Ourense e tuveron que dar marcha atrás. Pero o pecado estaba cometido. Volven a apostar por o que é un modelo que a Unión Europea rexeita claramente. Señorías, en medio rural, co que respecta a súa preocupación pola agricultura e pola gandería, permítame que lle recorde o dato. Se destruye 10 veces máis emprego no medio rural galego que no emprego do medio rural de toda España. Nun país donde xa en Galicia solo o 4,8% dos nosos cidadáns se dedican ao sector da agricultura, mentre no Estado sigue sendo un 6,7%. Vostedes, sencillamente, non creen na política de medio rural. Da política contra incendios solamente lle vou a recordar algo. Con vostedes, despois do que hubo que oír antes, con vostedes, máis incendios ardendo máis días. Pasamos de que antes se apagaban a que agora se apagan solos, cando chove. Que hubo meses e semanas que estaban aí. Señor presidente, o que lle preocupa a vostedes o medio rural define claramente o plan de desenvolvemento rural que solo executaron nun 30%. Sencillamente vostedes non creen no medio rural, non creen na fixación de poboación, non creen no equilibrio territorial, non creen no plan demográfico. Pero donde sí tuvo unha actuación estelar, presidente, en pesca. Vostedes, o primeiro que fixo, e o que hai que dicir, é que é a Consellería de Pesca unha víctima do seu goberno. Sencillamente se cargou a Consellería de Pesca. O fixo nun momento pouco importante, cando este ano é o ano clave para a negociación da política común en pesca. Vostede pasou de propoñer unha consellería que ordenase e defendese os intereses marítimos, sencillamente a facela desaparecer. Tamén pasou, presidente, recorde, pasou de dicir que o mantemento da flota comunitaria de propiedade galega era clave para o sector a favorecer o despezamento desta flota como amosa o feito de que a única partida que medra en toda a Consellería para despezar a flota galega que temos aí. Non hai máis que mirar os conflictos existentes na pesca de baixura, cas cofradías, cas asociacións, con pescadores, que escriben claramente como teñen vostedes este mundo. Hai uns días estaban orgullosos, porque 3 anos despois presentaron a Estrategia Galega de Acuicultura. 3 anos despois, que saben cal é o que ten de novo? Ten de novo unha cousa moi importante. Dá licencia para estragar o patrimonio natural de toda a costa galega. Cando nós facíamos o noso, resulta que había problema porque quedaba algo en Rede Natura. No, pero agora xa pode ser en calquera lugar da Rede Natura. Mire, a realidade é que como fixeron co plan eólico, se cargaron o plan eólico, se cargaron o plan galego de acuicultura, que eran 2.000 postos de traballo e 350 millóns de inversión. E o máis importante, presidente, para que lle vaya recordando, con vostede como presidente non van a conseguir ter un solo centro, un solo metro cuadrado, nin un solo posto de traballo en esta legislatura no plan galego de acuicultura. Esa é a verdade, ningún. Ningún traballador no plan eólico, ningún traballador no plan de acuicultura. Boa xestión. En comercio, non lle vou a dedicar máis que 10 segundos. Con vostede de presidente se pecharon
15.000 comercios nos 3 últimos anos. 15.000 comercios nos 3 últimos anos. Eso sí, no IGAPE quedaron sin executar o 60% dos presupostos das axudas ao pequeno comercio. Total, non lle facía falta. Nun momento que está caendo en picado o sector. A pregunta, onde está o seu goberno? Señor presidente, turismo, eólico, infraestructuras, turismo. Que nos pasa en turismo, presidente? Sube España o 7% e baixa Galicia o 8%. Difícil de entender. Pero para arreglalo, presidente, hoxe en Madrid acaban de tomar unha decisión importante. Que a súa complicidade, cargarse o parador de Muxía que viña a arreglar un problema estrutural na Costa da Morte. Pero vostedes poden seguir dicindo que o mesmo goberno que antes iba a ser o pulo hacia a energía eólica, o pulo ao turismo, non hai un presidente en Galicia, señor Feijóo, que chama a Madrid e que diga non se pode parar o parador de Muxía. Que pinta vostede en este goberno? Perdón, vexa o que acaban de comunicar de hoxe. Mire, esa puntilla que lle dá vostede ao noso política de turismo, podemos comparala claramente que as políticas de benestar. Vostede en políticas de benestar sempre nos dixo a todos, non facemos obras, non temos recursos, pero a sanidade e a educación sí que aí non lle vamos a tocar nunca. Sabe o que nos está pasando? Vostede está desmantelando o sistema de benestar deste país. Cando asumiu vostede a presidencia, tiñamos os galegos e as galegas unha sanidade e unha educación pública, universal, gratuita e de calidade. Hoxe vostede está privatizando, restringindo o acceso, cobrando por prestacións e empeorando os servicios. Vostede non lle conta nunca a verdad a xente, porque se lle contara unha parte desa verdad, o resto viña solo. Con vostede hai 500 millóns de euros menos en sanidade nestes anos. E se faltan 500 millóns de euros, non diga que sigue estando ben a sanidade, porque están ganando a xente. O sabe ben a xente. Hai menos personal, non se sustituen as baixas, os contratos son precarios. A modificación da lei pública que vostede dice que non, o que ven a significar é que cando un enfermeiro, unha enfermeira, un médico, unha médica, colla unha baixa, non hai quen sustituya, que non paga os pacientes. Esa lei que dice vostede que non lle afecta a nadie, quere dicir que nos próximos anos se van a xubilar 450 médicos por ano e se van a repoñer 200 médicos por ano. As contas son boas de votar. Nos próximos 2 anos, Galicia vai a ter 500 médicos menos. Déixese de contar cousas raras. Hai 300.000 galegos esperando por unha intervención cirúrxica e unha primeira consulta de proba diagnóstica. Nas listas de espera hai 1.500 personas máis para esperar por unha intervención e teñen que esperar 14 días máis. Vostedes que fan? Facer as contas como queren. Sube por aquí, baixa por ali, pero a realidade é que se vostede pecha quirófanos, se non contrata médicos, se non cubra as baixas, ten que pasar o que está pasando. A situación sanitaria é tan crítica, presidente, que vostede, cando oín falar esta mañá, estaría ben que chame e fale cos representantes dos colexios médicos galegos, que lle dixeron alto e claro, isto é un desastre. Alto e claro. Non son do Partido Socialista de Galicia. Lle dixeron con rotundidade que a moitos deles xa só lle poden estar adicando 2 minutos por consulta e que non lle dá tempo nin de desvestir os pacientes. Colapsanse os servicios de urxencias, énchense os pasillos con camas e sillas, non hai camas hospitalarias. Por qué? Porque vostede o que fai é forrar donde non debe. Pero hoxe, para arreglalo, nos ven a anunciar a lei de garantías de listas de espera. Só hai un problema, presidente. Xa anunciou fai 3 anos no debate de investidura. Xa anunciou o ano pasado. E agora non la volve a anunciar este ano. Pero que non ve que non lle cree nadie. Non ve que vostede non ten crédito para dicir o que está dicindo aquí. E todo eso que por falta de tempo non lle podo explicar de como forrou a sanidade,
yo vou explicar de outra maneira. Eu creo que non forrou nada. Pero se fora certo todo o que forrou vostede, sabe onde o gastou? Gastouno, sí, presidente, gastouno cando adxudica o Hospital de Vigo por 13 veces máis do que vale o Hospital de Vigo. De maneira que para ese viaxe non lle facía falta levar tanto traballo. Centros de saúde, pero os que estamos nesta Cámara, eu non sei se eu solo e vostedes o oíron. Empezamos a legislatura que íbamos a facer 60 centros de saúde. Despois foi baixando a cousa, 40. Despois dixemos 20. Hoxe dixo 19. Presidente, dígalle aquí a xente a verdad. Cantos centros de saúde licitou o presidente Feijóo? 2. Un en Peares e outro en Serantes. O de Peares o entendo. E outro en Serantes. Claro, pero é que non vale subir aquí, presidente, non vale subir aquí e dicir o que quere. Conte a verdad. O que resulta sorprendente é que en este tempo todo, presidente, sabe o que está pasando? Que a xente sin recursos se queda sin asistencia sanitaria. Está pasando que os que non están empadronados hai 6 meses non teñen asistencia sanitaria. Está pasando que hai inmigrantes que non poden ir ao médico. E está pasando que hai xente que ten que pagar a súa tarxeta sanitaria. En educación, presidente, contelle a verdad, nunca tocaremos os recursos da educación. 500 millóns de euros menos. E se lle faltan 500 millóns de euros, o que está claro é que ten que decaer a calidad da educación. Vostede comezou a legislatura anunciando consenso, un pacto social pola educación, unha lei de educación. Cando estamos rematando, nin hubo consenso, nin hubo pacto, nin hubo lei. E que fixo vostede o que quixo. Sabe o que si hai de verdad? 1000 profesores menos e 3000 alumnos máis. Esa é a realidade que ten vostede en este país. Vostede na educación fixo 3 cuestións: recortes, supresións e subirlle ás familias para cobrarlle por a maior parte das cousas que teñen que facer aí. Recortes no ensino, no profesorado, nos orzamentos, supresión da gratuidade dos libros, suba de comedores escolares e de transporte escolar. Mire, nin aposta pola educación básica, nin aposta pola educación universitaria. Este goberno é especialmente lesivo cos universitarios. E mentras estudian, e tamén cando rematan, menos becas. E cando rematan, lle dou un dato. Solo un de cada 10 contratos que se fai en este país asínase cun mozo que sexa universitario. Volven ter que coller a maleta como fixeron pai e avós para Argentina e para Alemania. E vostede siga pechando os centros de investigación, os centros de innovación e siga retirando o que eses fondos. En dependencia, presidente, Galicia somos terra envellecida. Vostede non quere falar de demografía, vostede tapa eso, pero nin fala de demografía, nin quere falar dos nosos dependentes. Illamento, baixas xubilacións, precariedades. Cal é a realidade no mundo da dependencia? Moi fácil con unha cifra. Con vostede nos últimos 3 anos, a lista de espera medrou o 400%. O 400%. Hai 60.000 persoas esperando para ser atendidos, cun agravante. Ahora empezan a saber que nunca van a ser atendidos. Porque vostedes en Madrid, que a connivencia de aquí, decidiron adiós á dependencia. En servicios sociales, o que está claro é que este recorte traumático que vostedes lle meten aos concellos, principales prestadores da prestación social, cando vostedes lle recortan aos concellos o 80% dos planes de axudas domiciliarias, non están condenando os concellos, están condenando as familias que reciben a prestación. E teñen por debaixo os alcaldes de calquer color político, que eles son os que están botándose encima esa responsabilidade, presidente, pero iso non aguanta. Vostede sabe que iso non aguanta. Non é xusto nin lóxico retirarlle ese 80% e estes recursos. Mire, en este momento, presidente, cando vostede falaba esta mañá da Galicia idílica, lle quero dicir unha cousa dramática e dura. Quedanlle 5 minutos. Gracias. En Galicia hai 600.000 persoas no umbral da pobreza.
Presidente, en Galicia, desde fai un ano, os comedores sociales hai colas esperando para comer. Cando non hai nin para comer, lle retiramos os libros gratuitos, lle retiramos a prestación sanitaria, lle cobramos máis polos comedores, lle subimos o transporte escolar. Pero que mundo estamos construindo, presidente? Que mundo estamos construindo? Presidente, vostede e o seu modelo neoliberal pídolle que forren claramente a palabra copago. Presidente, lle pido claramente que faga esforzos nas políticas de igualdade. Igualdade no traballo. Vostede o que fixo foi suprimir o servicio de igualdade. Vostedes, o dixo a compañeira do BNG, e me remito e suscribo coma por coma todo o que dixe aquí, por economía do tempo que se me ven encima, pero vostedes en igualdade do traballo, en igualdade de salarios, en igualdade de acceso a postos directivos, pero se que vostedes non creen en eso. Presidente, vou dar un dato que é preocupante. E enténdame que eu digo desde o respeto e desde a responsabilidade. Se o máis importante que dixo no último debate do Estado de Autonomía hoxe, despois de 3 anos, é que 2 concellos de Coruña se van a fusionar, estamos vos. Estamos vos. Si o titular dos medios de comunicación, cando temos miles de homes e mulleres pendientes desta Cámara a ver se somos capaces de resolver os seus problemas, lle podemos dicir que Oza dos Ríos e Pontecesuras, bueno, non sei, a verdade, non o sei, que 2 concellos, Silencio, por favor. Corrixo. Que 2 concellos se van... Silencio, por favor. Perdón, si os 2... Cesuras. Ponte cesuras. Silencio, por favor. Si dous concellos son os que se van a asumir, realmente, presidente, con ese bagaxe vostede pouca ilusión vai a xenerar aquí. Mirade, os concellos de Galicia, sabe o principal problema que teñen? Os concellos de Galicia, o seu principal que teñen non é a fusión, que, por certo, nós, as fusións voluntarias, apoyámolas mañá mismo. O gran problema que teñen vostedes é que nunca houbo un goberno como o seu que maltratara tanto os gobernos deste país. Vostedes son o principal goberno que, lonxe de apoiar o pacto local, o que están é recortándolle no pacto local, que lonxe de responsabilizarse das competencias impropias, están cargándolle nas competencias impropias. E vostede o que está facendo é que claramente o que fai é valorar os concellos de Galicia como administración menor de edad a que vostedes culpabilizan cando é o goberno galego o que lle retira e o que lle restrinxe todas estas prestacións. Mire, cando falábamos de identidade, presidente, eu veño aquí a pedirlle que temos que sacar adiante este país, respetando a nosa sinaria identidade, respetando a nosa lingua, respetando a nosa cultura, respetando algo, presidente, o que non lle dedicou nin 30 segundos, o noso Estatuto de Autonomía, que vostede levará sempre para a historia a responsabilidade de haber votado en contra da reforma dese estatuto que todos quixemos mellorar. Vostede fala de autogoberno cando bloquea o autogoberno. Vostede lle dedicou prácticamente, en este tempo que estuvo aquí, menos de 5 segundos ao proceso, ao problema, aos nosos compañeiros da emigración. Xa non interesan, presidente. Xa non falamos dos emigrantes. Xa non vamos alá. Por que será? O mellor ten algo que ver que xa non votan. Eu que lle pido, presidente, responsabilicemos. Non vale deixaos solos. Non se pode deixar pechar os centros hospitalarios, os centros sociales. Vostede ten esa responsabilidade e a ten que exercer. Mire, eu creo que hoxe, despois do hilo, presidente, confirmo e confirmamos que nin ten, nin tivo nunca un plan, nin unha idea para o noso país. Deixou transcurrir toda unha legislatura sin resolver un solo problema estrutural de Galicia. Limitouse a deixar pasar o tempo, a invocar o mantra da austeridade e os recortes sin ofrecer ningunha alternativa.
ningunha iniciativa política, ningunha idea, nada que lle interese á ciudadanía. Sabe o problema, presidente? E vostede sabe e o nota. Cada día está máis alonxado das preocupacións dos galegos. Cada día sabe menos o que está pasando en Galicia. Cada día se preocupa vostede menos daqueles que confiaron en vostede. E ten que aprender que esa receta, a receta do recorte indiscriminado e o victimismo institucional, xa non lle regla os problemas a xente. Falarlle aos galegos mal dos outros xa non lle regla os problemas a xente. Reitero o que lle dixen na miña intervención. Nesta situación crítica de Galicia, con este balance tan negativo, estamos todos obrigados a entendernos e ofrecer alternativas que saquen adiante este país. Mire, se nos centramos nos problemas de Galicia, aí nos vai a topar. Solucións como a que lle propuxen, presidente. Teña a valentía de botar a andar o país. Teña a valentía de reactivar a economía. Teña a valentía de dicirlle aos que máis teñen que teñen que axudar para resolver os que menos teñen. Que non lle teña mau, non lle tembla mau, con poñerlle impostos á banca, como xa fixeron outras autonomías. Que non lle temble a mau, por poñerlle fiscalidade aos que contaminan. As grandes áreas, presidente, que non lle tembla a mau en cobrarlle impostos ás grandes áreas para axudarlle ao pequeno comercio. As cousas, presidente, pódense facer de outra maneira. As cousas pódense facer respetando a nosa sinaria identidade. Que a súa política está demostrado, presidente. Remate, por favor. Vamos para atrás, non vamos a salir da crisis. En 3 anos, xa en 3 anos, non conseguiu un solo resultado positivo. Presidente, convóquenos, chámenos, reunámonos, desenvolvamos as propostas que queremos. Estou seguro de que podemos chegar a acordos que beneficien a ciudadanía. Presidente, polo menos, inda que sea ao final, pídanos e déixenos que axudemos a sacar adiante este país. Pero, sobre todo, presidente, se vostede non é quen de facelo, deixe paso que moita xente ten ganas de cambiar este país. Nada máis. Moitas gracias.